Ola, son Ana Moreiras, unha das promotoras de Olloboi. Olloboi é un festival audiovisual escolar. Está enfocado aos centros desde primaria hasta a universidade. Levamos 10 anos traballando, facendo canteira. Para nosotros o fundamental é traer o cine galego ás aulas e conseguir que o noso alumnado se exprese a través do cine e que transforme o mundo que rodea a través do cine. Por iso, para nós é fundamental participar noutros encontros, noutras mostras, e especialmente esta, a MICE. Este ano somos o festival convidado, onde presentamos Cadernas de Olloboi no Teatro Principal, e hoxe estamos coa MICE Petis facendo proxeccións de curtas escolares para alumnado. Vimos de ter unha sesión con primaria, xa estiveron dándonos o seu retorno, e agárdanos agora os de secundaria. E animo-vos tamén a que entredes en olloboi.com e vexades as curtas que se estiveron facendo estes anos na nosa terra, nos nosos centros escolares, e así mesmo que participedes cando poidades. Crear transforma o mundo.